Acércanse estas memorables datas do Nadal, unhas datas nas que nos reunimos na intimidade do lar cos nosos. Bueno, perdoade que vos fale así, pero é que estou a preparar o meu discurso de fin de ano como presidenta e como falta menos teño que estar preparada. Imos. Nestas entrañables datas en que nos reunimos para celebrar as nosas tradicións ancestrais. Bueno, isto soa un pouco antigo, como cando só había unha forma de celebrar as cousas e punto. Agora, a diversidade de gostos e a creatividade do personal fan que existan maneiras moi diferentes de celebrar. Hai quen prefire pasar estas datas coa familia e outros cos seres queridos. Hai quen é máis de bacallau e hai quen é de capón. Hai quen é de polo e hai quen é de repolo. Hai casas nas que entras e aquelo parece unha cetaria. Nestas festas hai máis marisco nas casas que no mar. Que todo está ben, mentres quede pro ano que ven. É tempo de tradicións. Hai tradicións vellas, tradicións novas e algunhas tradicións centenarias que se inventaron hai 4 días. Por exemplo, esa do señor de barbas gabeando por unha parede cun saco longo. Hai pouco sería recibido a paus en calquer casa galega e agora até lle deixan leite con galletas. Outra tradición é a das ceas de empresa, por si non fose bastante desafío pros nosos estómagos. As comidas familiares, veña, cea de empresa. Quen dixo medo? Din que a primeira cea de empresa da historia foi a última cea. Daquela esa era unha empresa pequena, só foron 13 a cear. Se chegan a facela agora, non lles chegan nin as pulpeiras do San Froilán. No noso país hai empresas que xeneran riqueza aquí e que xuntan a centos de traballadores e traballadoras. As que van ter pouca xente son algunhas empresas novas, como Altri. Nesa cea van a estar 2 ou 3 directivos, un par de alcaldes e os conselleiros do Partido Popular, que o mellor non van nin todos, porque moitos traballan para outras empresas, entre as eléctricas, as mineiras, as residencias e a sanidade privada e que non dan abasto. É o pluriemprego. Debe ser que non chegan a fin de mes. En todo caso, na de Altri non creo que cheguen a 13. E esta vai ser a súa última cea, porque coas movilizacións multitudinarias até se lle van a atragantar as uvas. Que iso das uvas é unha tradición de hai pouco importada e ademais din que hai que tomalas ao son das badaladas da Porta do Sol. Esa Porta do Sol de Madrid desde a que queren mandar no noso país e algúns tragan. Outra tradición que está ameazada é a da árbore de Nadal. O noso piñeiro de toda a vida vai ser sustituído polo eucalipto de Nadal, precioso, cheo de luces, e será enviado a cada casa por cortesía do conglomerado Ence Altri PP. E o Belén, hai xente que é superfan desta tradición. A mula, o boi, o neno nas pallas, os pastorciños, as lavandeiras. Pode parecer que é un pouco antiga, pero non é tanto. Un matrimonio aloxado nunha vivenda precaria, unha familia desestruturada, unha muller que ten que parir fora da súa área sanitaria porque lle pechan o paritorio. Sí, é máis actual do que se pensa. E a tradición que está en decadencia é a dos Reis de Oriente. Xa non veñen 3, ven un, de Abu Dhabi, non trae agasallos, hai que darllos a él, e por riba non ven en camelo, ven en yate. Que en yate tamén se pode vir cun camelo. Para que en estas tradicións non din o mesmo é pra xente miúda. Outro día o meu sobriño dime, que maqueta máis bonita! E empezou a colocarlle xoguetes de plástico. Puxo a Darth Vader co Anxo, a Barbie coa Virxen, o Neno Xesús con Rambo. Bueno, e son tan listos que de repente di
pero esta peli está mal, esto en Belén. Y empezó a poñer un tanque, unha ambulancia queimada, un hospital derruído e, para rematar, no portal puxo unha pancarta. Paz para Palestina, non o xenocidio. E aínda hai quen di que están aleccionados. Bueno, veña, que teño que seguir ensaiando o meu discurso de fin de ano. La que pensando ben non sei se esta será unha desas tradicións coas que hai que ir acabando cando sexa presidente. Felices festas a todos e a todas.